Eu acho que falando cos amigos, con quen sexa. Desde mi punto de vista, cuando una persona empieza a aprender un idioma, tiene que intentar utilizar el vocabulario ya han trabajado en la clase y con pocas palabras y intenta hablar, utilizarla. Y de esta manera también lo podemos hablar con los nativos, porque creo que en la ciudad donde vivimos en este momento hay bastantes nativos, tienen tiendas y también tienen restaurantes. Intentamos hablar con los nativos con esa manera y podemos mejorarlo. Para min o básico é que os alumnos poden participar e falar, é dicir, que teñan unha parte activa, non sexan como muebles. Para min eso é o máis importante. Pero, claro, evidentemente eso non chega. Teñen que falar nun nivel que eles poden ter exixirles un peldaño máis, porque senón se van a quedar descolgados ou lles pode parecer a tarea que lles propoñen demasiado complicada e se desaniman. Sen dúbida coa práctica. Como se practica a destreza oral? A destreza oral ven unida ao resto das prácticas, só que actualmente, e segundo o número de alumnos por grupo, hai que recoñecer que a destreza oral non se practica o necesario. Eu intento traspasarlle aos meus alumnos a idea de que a destreza oral hai que realmente practicala in situ, é dicir, ali onde a inmersión lingüística é completa, é dicir, ir a Alemania. O principal sería sempre a inmersión lingüística para poder mellorar unha lingua falada. Aquí en Galicia, por exemplo, temos a sorte de que os nosos estudantes de galego teñen a fala nosa no propio país e poden exercitala en todo momento. Entón, a mellor maneira de mellorar unha lingua falando é falala constantemente, é dicir, falala en todas as ocasións posibles. Ben por imitación, ás veces vendo películas, escuitando música e tratando de reproducir o que escuitas, ou por estar con falantes que os que poidas falar nesa lingua, e sobre todo se estás no propio país, iso é o máis importante. Eu acho que moitas veces falo e depois penso, e depois me arrepinto. Das dúas cousas, eu penso mentras falo, digamos así que penso falando. Gústame desenvolver as ideas a medida que as vou dicindo, e elas súas van pouco a pouco desenvolvéndose ao mesmo tempo. Yo creo que primero, cuando escucho a la persona que hablan, yo primero que le pienso que están hablando. Y para mí más bien que yo personalmente que antes de hablar yo normalmente le pienso que quiero hablar y no hablo por hablar. 50-50. A veces podo primeiro pensar e despois falar. É un exercicio de autocontrol e a veces non podo, a veces falo e sin pensar, o cual lóxicamente me leva despois a facer unha reflexión e a veces sentir moito o que dixen. Bueno, eu creo que tería parte das dúas, non? A veces falo e despois penso e despois arrepíntome, e outras veces penso tanto que xa non falo. Penso que é conveniente pensar, sobre todo cando fan así preguntas como é o caso, non? Pensar antes de contestar, pero outras veces a resposta é moi evidente, non hai moito que pensar, non? Sí, que como estamos aquí en Galicia, entonces aquí tiene dos idiomas oficiales, el uno es gallego y otro es español, que resulta que en gramática idioma gallego muy parecida a gramática china, y el inglés también, porque en el inglés de su gramática es muy fácil. Por ejemplo, no tenemos verbo conjugaciones, y gallego cuando responde, ¿no?, la pregunta respondemos solamente el verbo, y en el cambio en castellano tenemos que, bueno, la mayoría de los alumnos que se puede responder sí o no, pero en chino no hay ninguna palabra exactamente significa sí o no, sino en este aspecto respondemos igual como gallego.
Por exemplo, no galego comparo principalmente, fíxate, co latín, porque a orixe de moitas das nosas palabras, a explicación da evolución de moitas das nosas palabras está aí na base no latín, e depois comparo moito co castelán, naturalmente, porque son dous idiomas irmáns completamente. Busco referencias no portugués tamén, bastantes, porque son dúas linguas que históricamente están moi emparentadas na súa orixe. Logo, ás veces, referencias a outras linguas románicas, porque ás veces dicimos, mira, tal palabra do latín desenvolveuse en todas as linguas románicas desta maneira, para chegar ao noso idioma deste xeito. Resultame a mí moi productivo, sobre todo por ser alemán a lingua que é, facer a veces unha comparación, máis que unha comparación, levalo á influencia que a lingua alemana exerce sobre a inglesa. E, por suposto, na destreza de contidos para exercitar moitas veces ou explicar a destreza, os contidos gramaticais, sí que comparo ou intento facer referencia a nosa lingua, neste caso pois o castelán ou o galego, incluso o portugués no caso da fonética, que entre o alemán e o portugués hai moita concomitancia entre moitos sonidos alófonos, etc., sonidos consonánticos que sí son moi productivos, e o alumno, o alumnado acepta, entende e gustalle. Normalmente comparo co castellano, que é un idioma que todos coñecen, e algunhas veces con outros idiomas, sí, porque ten moitas palabras importadas do inglés, por exemplo, francés, holandés. Sempre que podo, sempre lamento non conocer alguna máis, non? Pero, por exemplo, eu como ensinante de francés fago moita referencia ao inglés e ao italiano, e evidentemente, por exemplo, en cuestións fonéticas fago referencia ao galego, porque ao ter vocales abertas ou pechadas, pois facilita que os alumnos aprendan, sobre todo os que son galegofalantes, xa teñen o aberto ou pechado, e aberto ou pechado é moi é fácil para eles, por lo tanto, usar estes sonidos que xa teñen, non? Pero sobre todo o inglés e o italiano moitas veces en cuestión de léxico, de vocabulario. Co italiano tamén algunhas veces estructuras sintácticas, cosa que no inglés a veces é máis complicada, no inglés prácticamente cuestión de léxico.